Sesturas ubica unha parcela de 2.000 metros cadrados no polígono de Espiñeira en Boiro. O Consello de Administración de Xestur adxudicou hoxe un total de 23.548 metros cadrados de solo empresarial distribuído en 10 parcelas de 8 parques empresariais da súa propiedade, entre as que foi adxudicada en compravenda unha parcela no Parque Empresarial de Boiro, cunha superficie de 2.092 metros cadrados. Destas adxudicacións cabe destacar a realizada de forma directa en Ortigueira en réxime de dereito de superficie a unha empresa do sector primario que aboará, en principio, un canon simbólico anual de 1,25 euros por metro cadrado. O adxudicatario poderá solicitar un ano de carencia no que non aboará nada e, ademais, poderá adquirir a parcela nos 10 primeiros anos da adxudicación.